Galicia entra en Europa. Era unha terra con potencial, pero con desequilibrios que reducir. Desequilibrios económicos, sociais e territoriais. Unha Galicia periférica, dispersa, con infraestruturas limitadas. Europa chegou como investimento, como planificación, pero tamén como solidaridade. Un proxecto común construído sobre a paz e a vontade de progresar xuntos. A través dos fondos europeos, Galicia iniciou un proceso profundo de transformación. Primeiro, houbo que conectar Galicia, superar illamentos, reducir tempos, garantir servizos básicos estradas, ferrocarril, portos. Infraestruturas que hoxe damos por feitas, pero que cambiaron a vida do territorio e abriron oportunidades. Pero o reto non era só medrar, era facelo sen deixar atrás a súa xente e os seus lugares. O medio rural, clave en Galicia, necesitaba modernizarse, dispoñer de servizos de calidade e crear oportunidades. Porque a cohesión tamén é poder vivir, traballar e prosperar en calquera lugar. Galicia transformou a súa economía, modernizando a industria e os servizos, fortalecendo as súas empresas, consolidando sectores clave como o mar e a pesca. Máis tecnoloxía, máis valor engadido, máis presenza nos mercados internacionais. Unha forma de facer baseada na calidade, na confianza e na orixe. Unha identidade que Galicia foi consolidando e proxectando dentro e fóra. Desde o inicio, os obxectivos sociais estiveron no centro. Educación, formación, emprego, inclusión social. Ninguén debe quedar atrás. Hoxe, Galicia non só avanzou, converxeu con Europa. En renda, en emprego, en capacidades, reducindo fendas históricas e construíndo unha sociedade máis equilibrada e xusta e máis moderna, máis conectada, máis formada, máis aberta ao mundo recoñecida baixo unha idea compartida: Galicia calidade. O futuro pasa por avanzar con ambición, dar resposta ao reto demográfico, impulsar a innovación, consolidar a transición ecolóxica, seguir investindo nas persoas, en educación, en saúde, en vivenda. Sempre da man de Europa, sen renunciar á nosa identidade. Galicia, 40 anos en Europa. Fondos europeos. Construíndo futuro.